ensino a comportarse como un adulto. A controlar as súas emocións e a soportar o seu medo. E a non chorar. Conseguíchelo. Nunca chora. Pero ri. Va que sí. Ri moito. Sobre todo polas mañás. Dá gusto ver con que ánimos vai o colexio. Que faz? Sigo vendo fotos. E non voltamos, non? No. E falámolo. Mira que carecimos. Mira que carecimos. Sí, pues mira nesta. Pues deberíamos haber pensado, ¿eh? Pero de verdade. Adrián encantaría. Sí. Seguro. Pensas que non? A mí non sei. E non creo que sexa unha viaxe moi divertida para un neno. Se nos pasámoslo moi ben. Nós somos adultos. Xa, bueno, pero non sempre temos que facer cousas divertidas, non sei, tamén podemos facer cousas que sexan... Sí, que queres? Leválo a museos. E por que non? Ti non estás ben. Pero por que dis iso? Que estás como unha puta cabra. Mira, a él gustalle facer cousas. El fai moitas cousas. Non. Sí. Pensamos que é moi necesario. Cada vez, parece mentira, pero máis. Porque cada vez hai máis casos, cada vez a violencia de xénero está máis presente nos medios de comunicación e sigue aí. Nós somos profes de teatro de adolescentes, facemos esta obra para adolescentes e alucinaríades de o que os adolescentes con 15, 16 anos nos transmiten despois de ver esta obra. Así que eu creo que é unha labor de todos e bueno, xa falar que estamos todo emocionados. Moitísimas gracias, de verdade, por vir. Gracias, Concello, por contratarnos, por facer cousas como esta, aínda nestes tempos, como di ela, porque se vos non estades aí, o noso traballo non sirve para nada. Iso é. E non significa nada. Así que moitas grazas e seguide